Despois de varios retrasos por mor das circunstancias da pandemia do coronavirus, por fin chega aos cines Life is Life, a nova longametraxe do director galego Dani de la Torre. Este monfortino, queridísimo compañeiro da Televisión de Galicia, conta a historia de 5 adolescentes que están a piques de descubrir a dureza da vida adulta e fano nun verán moi especial aquí, na fermosa Ribeira Sacra. Imos percorrer os lugares da rodaxe da man do director e dos actores. Estamos na ponte de Portotide. Esta é a ponte de entrada de Galicia, onde o taxi cruzaba por aquí e marcábamos a entrada da película en Galicia, ¿no? Que sucede casi ao principio da película. E aquí esta é a bodega Sacra Activa, onde salía este catamarán no que estamos, donde instalei o meu combo aquí, onde traballaba seguindo aos rapaces cando iban na barca, e aquí parte do equipo estaba aquí, e podíamos seguilos a eles moi cerca, ¿no? E telos vigilados. Oiche, Rodri, que dixeches para que te dixasen vir? Nada, que ia á túa casa. Non me fodas. Eu dixen que ia á túa. E por que che fai graza? E se chaman? Pois non pasa nada. Meu pai non colle o teléfono nin quer da casa. Carallo. E vos que, xemelgos, que dixestes? Nada, que íamos para a casa de Garry. Se lles chegamos a dicir que íamos para a túa, Álvaro non o deixan vir. Estas cousas hainas que organizar con tempo, Como se lle ocorra chamar a un dos nosos pais, caemos todos. Iso é certo. Uso é o líder da pandilla, é un home de campo, traballador, e o que máis conoce a zona. Eu tamén coñecía a Ribeira, todos os sitios por onde gravamos eu coñecía os case todos, entonces era como moi familiar e máis sencillo. E non son ningún morto de fame. Xa o sei, tronco. Eu tampouco teño de todo. Xa me gustaría, pero non teño de todo. Garriga é o chistoso do grupo, o que intenta quitarlle ferro aos problemas, e o que intenta animar o grupo facendo humor. Queremos algo fresco, algo... É dicir, non é que os actores que hai moi pouquiños, e hai menos opcións, e a xente que hai, pois está ou moi queimada das series, ou teñen xa uns métodos de traballo moi metidos. Eu quería alguén fresco, alguén novedoso, alguén que tuvese que fose a súa primeira experiencia para dotar a película de algo auténtico. Cando empecé, estaba moi nervioso, trabábame moito, rayábame, estaba desconfiado, pero bueno, pouco a pouco, gracias a eles, fun collendo confianza e mellor. Estábamos todos máis ou menos ao mesmo nivel, sei que os de Madrid xa fixeran algo, pero bueno, eles sabían un pouco máis que nós e axudábanos tamén. Mirei un casting en Nigrán. Entón, como non tiña nada que perder, fun e colléronme. Eu no primer casting dixen moitas parvadas, como que teño moitas galiñas. Fixen o parvo porque estaba nervioso e, bueno, debeu gustarlles e colléronme para segundo. E así ata agora. Estamos ahora mesmo na Praia da Cova, no Sabiñao. Esta é a parte da Ribeira Sacra, a parte da parte do Miño, ¿no? Do río Miño. Entonces aquí rodouse unha secuencia na que as bicicletas escapaban das motos, dos quinkis, os nosos protagonistas, e os quinkis lle tiran as bicicletas á auga, non? Entonces quedanse sin elas, eles collen unha barca e cruzan dun lado a outro, por aí cruzan hacia outro lado para escapar dos malos da peli. Entonces foi unha secuencia moi divertida, aquí que rodamos varios días, donde un dos rapaces vai ferido dentro da barca, entón hai unha especie de crisis de pandilla dentro da barca, mentre os malos están tirándolle as bicicletas, e foi unha secuencia moi divertida e que o pasamos moi ben rodando con eles. Dani teña moi claro de que a película tiña que se rodar aquí, cerca da súa casa, onde naceu. Os produtores viñeron no mes de novembro de 2019, creo recordar,
Estiveron aquí durante 3 días e chovía moitísimo, inda que a paisaxe era fermosa porque había unha atmósfera de outono con unha humedade fantástica e demais, non era precisamente o que quería representar unha atmosfera de verán, de unha historia de 5 rapaces que vivían un verán espectacular. Entonces costaballes bastante entender de que aquí no mes de xullo, agosto, setembro e demais podían alcanzar temperaturas de 40 grados e que sí que facía sol por o típico tópico de que a xente pensa que aquí en Galicia está chovendo todo o día. A mí parece moi interesante sempre de que veña xente de fora para representar o que nós estamos acostumados a ver, porque unha visión externa sempre tamén fai un grato favor a representar a magnitude que nós ao mellor non podemos ver porque estamos acostumados, o que estamos cada día a visualizar. Co público vexa non solamente a parte estética ou panorámica deste espacio que temos, senón que cheires, escoites, e que absorbas esa transmisión de sensacións que te pode dar unha película como Life is Life. Pois agora estamos na aldea da Millara, que é esa aldea que vedes aí arriba, que é unha aldea completamente rehabilitada e seguindo os patronos da arquitectura tradicional galega. Entón, aí, esta parte de abaixo, onde estaba o embarcadeiro e todo isto por aquí, este percorrido, é cando o noso protagonista tiran os malos da bici ao río. Non? E logo, toda esta parte de aquí da esquerda, aquí está o pilón onde se bañaban eles, e arriba, nese bosque que vedes de Alcornoques, pois é onde estaba a cabaña, onde tiñan a cabaña a pandilla. E esta é perto da aldea deles, non? É dicir, que era un pouco o percorrido que facían ao principio da película. Eu nunca esforceime en entender como era a vida nos 80. Eu simplemente vivía o que tiña que vivir na miña vida e punto. Pero agora que sí, que aprendí máis ou menos como era vivir antes, habría cousas que non me gustaría que volvesen e que outras que sí que volvesen. Gustoume moitísimo. Vou seguir estudiando para seguir con isto que me gusta. E a ver. Ahora non hai tantos amigos como había antes, ao millor, de ter unha pandilla de 5 chavales por aí andando na bicicleta todos os veraos cunhas gañas de verse tremendas. Son un chaval que non estudiaba nada, que era un vago, e agora quero estudiar, sacar todo e empezar xa a rodar. Sempre pensei en traer algunha historia para aquí, o que pasa que non atopaba a adecuada e cando me chegou o guión de Albert, pois pensei que sería idónea para aquí, sí. Porque aquí viñen moitas veces e por toda a Ribeira Sacra realmente, porque eu tamén vivo perto da Ribeira Sacra, entre Monforte e unha aldea que é en Pantón, que vivían cerca os meus avós tamén, pois sempre tive contacto. O que pasa que evidentemente cando me fui de Monforte tiña menos contacto, pero agora aprecio moitísimo máis. Veño aquí, estou moito máis relaxado, aquí, non sei, aquí encontro moita paz.